McDonald's? Ah, pois eu nunca fui a McDonald's. Que ten de especial? Nunca fuches? Non. Pois de especial ten unhas saborosas hamburguesas, unhas patacas fritas e unha ensalada que non sabe a nada. A ensalada é mellor, xa te digo. E se pides un menú infantil, danche un xoguete de regalo. En serio? Aquí si es eso, mellor, Eso gustame moito, está moi ben. Ademais, a mí dixeronme que cotidian comen os gatos moi cachondos e solteiros comer ali. Eso para iso, como diciches, mi amiga. A partir de agora iremos todos os días xuntas comer a McDonald's. Parece moi ben. Moi ben, imos. Agora van de cea cara ao McDonald's. Que sí, pensando. A partir de agora seremos os mellores compis come basura do mundo e comeremos e engordaremos xuntas para sempre.